de Santa María de Lamas, pois calculo que leva aquí pois desde que se fixe a igrexa. E agora, nos últimos tempos, pois os curas que houve querían a cambiar por chaves convencionales, pero bueno, ante a insistencia do San Cristán, pois dixen que non, que de ninguna maneira, porque esta chave estuvo, mentres que na nosa familia fomos San Cristáns, esta chave estuvo sempre na casa do San Cristán. Era un cargado de ter a chave da igrexa, de abrila, de cerrala, todo o que pasaba dentro da igrexa era a responsabilidade do San Cristán. Entonces, pois, sempre estuvo na nosa casa, eu teño unha vitrina na casa, onde poñela tamén, e está ali toda a semana. O altar dali tamén ten pedra, Si, porque esta foi parroquia de entrada toda a vida. E sigue sendo. Me dis que é parroquia de? De entrada. E que significa parroquia de entrada? Pois teño escoitado que a parroquia de entrada, que os curas pa acceder a ela teñen que facer como un estilo de oposición. Non sei se é realmente certo eso, pero me parece que é así. Ademais, por exemplo, un cura leva varias parroquias, pero é nombrado cura dunha parroquia sola. Despois leva as outras. Pois a titular, esa é a parroquia de entrada. As outras son anexas a esta parroquia. Por exemplo, o noso cura, que misa aquí, tamén leva a parroquia de San Fins, pero o título é cura de, reverendísimo, cura de Santa María de Lamas. Pero a anexa a Lamas é de San Fins. Ele non é cura de San Fins, leva San Fins, é o administrador parroquial de San Fins. Dime. A mí pareceme, teño oído que as misas sin a pedra ara que non son válidas. E eso que tes aí, É unha pedra ara. O que hai aí, pois din que é unha amiga dun trozo dunha tela de Santa María. Da Virxe? Da Virxe. Pero tela original, dunha vestidura dela ou algo. E quedou aí pegada, non? Na ara, e está no... Non sei a través de quen chegou aquí, pero, levará toda a vida e ao mellor estuvo xa na iglesia anterior daqui de Lamas, non sei. E agora está na pedra da ara no altar maior, non? No altar maior da iglesia de Lamas, máis ou menos pedra da dereita, por un lado, máis por outro. Tá. Sí. Víctor, entón, nesta igrexa hai outra reliquia, non? Sí, hai o Linus Crucis, sí. Agora mesmo, o Linus Crucis, pois, por motivos de seguridade, pois, non se garda na igrexa, non? Está moi ben guardado. Pero, comprouse, pois, como tiñamos aquí a imaxe do Santo Cristo que celebramos nós, é unha das festas que se fai aquí en Lamas, considerando o seu milagro, que tamén está aí reproducido no cuadro, xunto co outro cuadro das indulgencias que dou
o señor obispo Fray Sebastián Alvari Pinto, e pois decidimos de comprar pois a reliquia da Santa Cruz. Hai 2 anos que reside na parroquia. Aquí temos unha fotocopia do documento de autenticidade. E aquí temos o cuadro que é o documento que nos hermana ca Iglesia da Santísima Veracruz de Caravaca. Agora mesmo non vos podería dicir de que ano é a talla, as 2 tallas, a de Santa María e a de San Juan, que hai aos lados do crucificado, esas son de escayola. Din que son pois dun tempo pois máis adiante co Cristo. O Santo Cristo que lle chamamos aquí, pois din que pode ser pois do século XIV ou XV, pero eu non sei porque non entendo desas cousas, pero bueno, os que viñeron aquí e dixeron, eso dio mellor unha historia. Aí está a pedra de ara do altar da... O que pasa é que me parece que está meteron na baixo terra ou algo. Antes estaba sepultada, había como un rollo. Non, xa deixaron para que non metan a man. Claro, xa deixaron para non meter a man. Estaba Porque a xente sepultada. metía aí a man? Supoño que sí, antigamente, agora non. Para coller pedra de ara? Sí, ou simplemente por devoción para tocala ou algo así. Pero bueno, sí, aquí hai pedra ara. Tamén a historia do que quedou debaixo do suelo. A historia do que quedou debaixo do suelo. Sí, bueno, nesta igrexa agora ten plaqueta, pero antiguamente, pues, como todas as iglesias, eran de tábuas, tiña un piso de tábuas, non? Entón, nesta igrexa, justamente por este altar, había unhas lápidas romanas, todas escritas en latín. O que pasa que houve un cura xa hai anos, aquí na parroquia, que, bueno, estaba allí de festa e esas cousas todas. Entón, pois, decidiu ir de vacacións, e tiña encargado, pois, a un constructor da zona, botar o piso na iglesia. Entón, os constructores, os albañiles, viñeron aquí a Lamas, levantaron o piso de madeira, e escavando un pouquiño para facer os cementos dentro da igrexa, encontraron as lápidas de pedra, escritas en latín. Entón, cando chegou, bueno, o cura encargoulle que deixara a obra finalizada cando el chegara. Entón, eles deixaron máis rápido, evitar os problemas e botar o hormigón a todo. Tristemente quedaron debaixo do hormigón. Teóricamente estaba por aquí. Bueno, pois din que cando fixeron a igrexa de aquí de Lamas, polo ano 1700 e pouco, 14 me parece, veu aquí a Lamas Calixto do Campo, parece ser que é un arquitecto reconocido, entón, para construir a torre campanario da igrexa de Lamas, fíxose unha rampa, din que de madeira e terra, ou barro, e foi dentro daquele camiño que se ve lá ao lonxe, de Zaurra, en frente daquele poste, un poquinho máis hacia a dereita, toda unha rampa hacia o campanario, para subir, dicían que subían os bois con carros cargados con pedras de cantería para facer a torre campanario. E según din os vellos, din que o carro dos bois daba a volta arredor do campanario. E depois volvían de volta. É unha anécdota curiosa.
hai outra anécdota curiosa, que a santa titular que hai encima da ventana do medio da igrexa, hai a santa titular da parroquia, que é Santa María de Lamas. Esa santa de pedra, hai un lugar aquí en Lamas que lle chaman a Fonte Santa, adquireu ese nombre tamén por unha pequena historia. Din que esa santa apareceu nesa fonte. Entonces, a Fonte Santa, ese lugar, é no límite da parroquia de Sergude, que é a que está ao lado, é a de Lamas. Entonces, non sabían os de Sergude se en realidade esa santa era de Lamas ou era de Sergude. Entonces levaron unha parexa de bois, un de Lamas e outro de Sergude, e fixeron un carro ca madeira dos dous sitios. E puñeron a santa no carro, e dixeron, hacia onde tiran os bois, a santa é dese sitio. E aí teñen a santa, xa saben para onde tirar os bois. Tuvo sin cabeza moito tempo, non se sabe por que lle rompeu, pero agora pois si aquela non é nada acorde porque é moi blanca, comparada debe ser outro estilo de pedra. Pero bueno, é tamén. A ver, din que cando, bueno, anos atrás, había a santa titular daqui de Lamas, Santa María. Era unha talla de madeira, non sei de que século, pero parece bastante antigo, onde se conserva na parroquia. Resulta que lle pudreu a cara, solo a cara. O resto da madeira está, ainda hoxe en día, en perfecto estado, pero faltalle o que é a cabeza por dentro, desde a cara hacia atrás, faltalle todo eso. Entón dicían que era unha cousa rarísima, aquela iglesia predicaba moito cousas do demo, do inferno, estas cousas, e decían que podía ser unha cousa relacionada con Anticristo, esas cousas. Bueno, resulta que decidiron cambiar a imaxe e trouxeron outra Inmaculada, outra Asunción de María, que é a que ahora mesmo reside o fornelo central do altar. Entón, Víctor, esta santa que se lle quedou a cara... Sí. Esta é a propia Santa María de Lamas. É a que está dentro é unha copia, tamén ten así unha nube debaixo, cos anxos. Os brazos teños guardados. E, pois, bueno, aquí hai os boletins oficiales do Bispado, moi antigos. Estaban moi xuntos, casi podridos, e puxemos aquí para que se guiar. Non iban vestido? Ou era así? Bueno, non lle vamos poñer, porque igual... Non. Esta santa era a antigua patrona da parroquia, a patrona, a santa titular. Entón, cando lle podrir a cara, todo por dentro, a xente relacionando así con cousas estilo Anticristo, inferno, estas cousas. Entón, decidiron eliminala, guardala e traer outra imaxe. Por iso, os máis vellos da parroquia, esta santa non a coñecen. Quedou así solamente entre os sancristáns ou algunha casa que a guardou. Eu estou recollido nunha casa daqui da parroquia, que foi que se levou daqui da casa retoral, cando foi que se arreglou. E, bueno, despois, pasados uns anos, ainda non hai un ano que está esta santa aquí, fomos por ela porque quixen por recoller todo o material antigo que estaba suelto pola parroquia adiante. Entón, pois, como debe de ser, que debe de estar aquí, cada cousa no seu lugar. Está aquí e, pois, conservo o mellor que podo. O mellor que podo, de outra maneira, non sei. Entón, pois, esperando a que haxa algo de cartos ou algo para restaurar isto, porque, non sei. A María non ten luna, normalmente. E a Inmaculada Concepción ten luna e ten a culebra. Que a Concepción de María quere dicir que concibeu sin pecado. O sea, por iso ten a culebra pisando o que para o pueblo significa o pecado, non? Entón, a Asunción de María, que é esta talla, pois normalmente está cos ángeles, que é a Asunción é a elevación de María aos ceos, non? Por iso está cos ángeles normalmente, ca coroa das 13 estrellas, me parece que son. Bueno, as cousiñas. Esta imaxe levábase ás mulleres parturientas da parroquia. Cando iban a dar a luz, pois levábase esta santiña, puñase ali na mesita, e unha vez que daba a luz, pois, volvíase a recoller para a iglesia. Esta tamén a encontrei nunha casa da parroquia media perdida, e tamén a trouxe para aquí. Cando se cambiou esa santa, parece ser que era un día de verán,
próximo á festa de agosto, entrou, veu todo desde nun carruaje ou algo, e veu todo, entrou pola eira do Pazo Señorial, que está aquí pegada á igrexa, entrou pola porta grande, puñeronna no sitio, e parece ser que ese día cubreuse todo de negro, que é un rayo, e desfixo un lateral do campanario e algo para dentro. Entón fixo un socavón hacia dentro da igrexa, por esta parte, toda hacia dentro, que pola outra parte está hueca, pola subida do campanario, pero este lado é todo sólido, está todo cheo de pedra, e iso furouno todo, e ese burato chamanlle o forno do demo. Entre as cúpulas de pedra e o tellado, hai bastante espacio, e hai un hueco pola parte norte da igrexa, que é un estilo pombal, e agora mesmo aí encima, pois hai moitas coruxas, bueno, agora mesmo non hai tantas, porque xa pasou o tempo delas. Elas veñen criar aquí sempre, pois, pola primavera, máis ben. Crían aí, e aquí teñen moitos prados de millo, a xente aquí vive moito da agricultura, entón, pois, teñen boa caza de animales. Bueno, pois, estamos na subida do campanario de Lamas e agora imos ver o forno do Demo, que tamén ten bastante historia, e vou levar a ver. Como podedes observar, hai bastante suciedade, e tamén hai non sei exactamente como lle chaman, era como se fora o vómito das coruxas, porque aquí hai moitas coruxas. Porque aquí, bueno, non se ve moi ben, pero está a cúpula de pedra e encima está o tellado. Entón, entre este espacio, ali ao fondo, hai como unha ventaniña pequena, que é unha entrada de pombal. Entón, por aí entran as coruxas e crían aquí, máis ben pola primavera. Agora, probablemente, pois andan coruxas por aí. Si, pero aquí me falta algo para alumbrar. Vamos a ver. Alumbramos con móvil. Ao mellor ainda sale algunha coruxa por aí despistada ou algo. Hai que mirar ben. Queres pasar? Isto propio era unha linterna un pouco potente. A ver, ven por aquí. Sube por aquí. Sintes? Sí. Son as coruxas. É aquí, non? Ali ao fondo hai un burato para baixo, é onde están as coruxas. Por eso lle chaman o forno de Demo, porque sempre se sinte ese ruido, pero son os ronquidos das coruxas. Por eso lle chaman ese ronquido, din que era un ronquido infernal, por eso lle chaman o forno de Demo. Probablemente se alumbres ali cunha linterna, desperta a coruxa e salga voando, que pasa moitas veces. Sentiches o ruido das coruxas? Como dormen? Bueno, pois, cando queirades,